udcaberta.udc.gal é a plataforma de MOOCs da Universidade da Coruña. Os MOOCs son cursos abertos, masivos e online. É dicir, só tes que rexistrarte na plataforma para acceder a eles. Non teñen límite de prazas e podes facelos ao teu propio ritmo. Darte de alta na plataforma é un proceso moi sinxelo. Só tes que premer no botón da parte superior dereita. Se pertences á comunidade universitaria da UDC, debes premer o cadro correspondente e inserir as túas claves. Se non formas parte da comunidade da UDC, debes crear unha nova conta. Cubre os teus datos e recibirás un correo de verificación. Asegúrate de que non estea na carpeta de spam. Co rexistro completado, podes acceder a todos os cursos dispoñibles. Recorda, cursalos é gratuito e podes facelo no horario que prefiras. Iso sí, cada curso ten unha data de inicio e de finalización. Facendo clic en cada un deles, podes ter información específica. Podes ampliar esta información e resolver outras dúbidas no botón Preguntas frecuentes, na esquina superior esquerda da páxina principal. Lánzate a descubrir o mundo dos MOOCs de UDC Aberta.